un proceso de alteración, de degradación ambiental, basicamente por dúas liñas que simplemente nomeo. Unha no ámbito da conectividade, cun trazado de camiño de ferro, que tamén se pode observar aquí, que afectou, evidentemente, a unha parte das marismas, posteriormente cun trazado dunha estrada e, aínda máis recentemente, moi presente na nosa memoria, co trazado da AP9, que atravesa as marismas con un viaduto dunha extensión moi importante e tamén con unha solución moi dificilmente explicable e comprensible como é a de trazar unha saída da AP9 que precisamente agrede as marismas e que ademais desemboca no medio dunha duna da Praia Grande de Miño. Para alén da conectividade, logo, hai outro proceso de degradación ambiental que se foi vendo no tempo dende a perspectiva da urbanización inmobiliaria, como se recolle algúns informes, dispersa e difusa e até o momento que afecta sobre todo a vivendas de tipo unifamiliar. Mais insisto no de até o momento por unha razón que darei logo a seguir. A terceira pregunta que queremos compartir é, polo tanto, estándome ante esta superficie natural caracterizada pola biodiversidade, por altos valores ambientais, pasaxísticos e ecosistémicos, que protección ambiental, polo tanto, podemos deducir que ou presupor que teñen as marismas do Baxoi. En primeiro lugar, o Plan de Ordenación do Litoral, que xa antes mencionamos, caracteriza este espazo como unha área de mellora ambiental e paisaxística. En segundo lugar, o Plan Hidrolóxico Galicia Costa, dependendo de Augas de Galicia, cataloga este humidal como espazo protegido. E, en terceiro lugar, o Instituto de Biodiversidade Agraria e Desenvolvemento Rural ten analizado, localizado e testemunhado até 28 hábitats de interese comunitario neste estuario do río Baxoi. Destes 28, localizan e describen 4 que considera prioritarios, isto é, ameazados de desaparición ou ben con un nivel de urxencia de conservación e responsabilidade considerado especial dende os criterios da Unión Europea. Nestes informes, os técnicos localizaron un número moi importante que non teño tempo agora a describir exhaustivamente, mas si están perfectamente descritas, si é un documento público, moitas especies en vías de extinción que afectan a flora, réptiles, invertebrados, aves e mamíferos tamén acuáticos. E, como é evidente, tamén se reseñan os importantes valores de carácter ambiental dos ecosistemas dunares que preceden a propia Praia Grande de Miño, tamén como o bosque de Ribeira. Evidentemente, con toda esta información, pois rapidamente podemos pensar ou supoñer que este espazo ten que estar sometido a unha declaración de protección, non? Como mínimo, como espazo natural de interese local, como ENIL. E neste sentido é certo que se poden dar conta de algunhas informacións ou algúns anuncios por parte do Concello de Miño, mas tamén é certo que dende o ano 2017 nada se soubo, nada se concretou. Tamén teño que poñer en destaque que dende a nosa organización, dende o BNG, a nivel local e comarcal se ten pedido información ao Concello de Miño e de momento tampouco se nos trasladou esa resposta, mas en calquera caso o proxecto de NIL non consta que fose tramitado, que fose sometido a información pública, ni moito menos que fose aprobado no pleno. Insisto que, máis aló dese acordo do ano 17, non se avanzou nada e entendemos que entre o 17 e o 22 xa pasaron moitos anos como para non perder ningún día máis en protexer este espazo. Tamén é certo que hai algúns ámbitos onde aparece mencionado este lugar como preservado, como lugar de importancia comunitaria, LIC, ou como zona de especial conservación, CEC. Mas o certo é que nin o un nin o outro está efectivizado. Polo tanto, a conclusión é que nesta altura esta área mareal, esta marisma, non conta con ningún tipo de protección, con todos os riscos que sabemos que ten e que, ademais, a experiencia xa nos demostra que sucedeu con esas intervencións e esas degradacións ambientais que ao principio mencionei. Por lo tanto, imos coa cuarta e última pregunta.
por que, malia todos estes valores ambientais de biodiversidade medioambiental que teñen as marismas do Baxoi, seguen a presentar un nivel de desprotección e de perigo de agresión ambiental a estas alturas a mes de xuño do ano 2022. Aquí temos, digamos, a cerna da cuestión e a nai do año. As marismas do Baxoi non dispoñen dese verdadeiro escudo protector que garantiría a conservación medioambiental desta zona. Insisto que falamos dun humidal moi importante, insisto na necesidade que se nos está dicindo dende todos os ámbitos de actuación de protección dos humidais, que se nos vai a vida na protección dos humidais e na boa xestión da auga, e tomemos boa nota porque temos posibilidade de activar de forma previa e non posteriormente cando xa teñamos as consecuencias. Polo tanto, esta zona estaba prevista na ampliación para a súa inclusión na rede Natura, tanto no ano 2008 como no ano 2012, nos dous casos foi proposta, mas como tamén xa sabemos, porque foi dito e reiterado nesta Cámara moitas veces, non foi incluída. Polo tanto, estamos nun deserto de protección medioambiental e entendemos que só por falta de vontade política por parte do Goberno do Partido Popular, por desleixo, por falta de complicidade coa protección do medio ambiente, co patrimonio natural e coa biodiversidade. Algo que, por certo, nesta zona vemos reiteradamente como na zona colindante, nas Brañas do Deo e concretamente estes días pasados nunha nova agresión medioambiental tamén na Braña do Porto Moeiro, dende agresións forestais, con plantacións mesmo ilegais de eucaliptos, como vimos recentemente, a, por suposto, toda esa agresión dunha grande poligonal eólica que se prevé sobre esta área. En este momento sabemos que hai novas ameazas sobre estas marismas, como é ese proxecto que ven moi de longo percorrido e que se volve a reactivar agora, como é a urbanización de Monte Piñeiro, unha urbanización prevista con máis de 300 novas vivendas, nunha área que está a menos de 500 metros da liña de costa e que evidentemente vai supoñer unha nova agresión sobre este espazo representativo de biodiversidade ambiental. Un proxecto que, ademais desa construción de vivendas que Miño non precisa, recolle novas vías de comunicación, novas agresións, a carón da propia marisma e con un impacto ambiental que é facilmente de presupor. E cando digo que non se justifica esta necesidade de vivenda en Miño, é porque, remato xa, nos datos da propia Consellería de 2011, o Concello de Miño xa tiña 1.341 vivendas baleiras, o que significa vivenda baleira, insisto, datos da Xunta, e máis recentemente o estudo a enquisa de infraestructuras e equipamentos locais da Deputación da Coruña, este do ano 18, porque o estudo da Xunta do ano 21 aínda non o coñecemos, afirmaba que Miño tiña 1.474 vivendas baleiras, un 27,48% do total. Por lo tanto, entendemos no BNG que o que precisa Miño, e xa remato, é a protección do medio natural para evitar novas desfeitas ambientais. E por iso están as nosas dúas propostas de resolución, que é que dunha vez se inicien os trámites para a inclusión das marismas do río Baxoi na rede de Natura 2000 e tamén que, mentres tanto, como medida de protección, que se estableza todas aquelas cláusulas cautelares de protección preventiva que están previstas na Lei de Patrimonio Natural e da Biodiversidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Queixas. Pois agora